Bo arranque na campaña do Bou de Vara na Ría de Arousa, cunha excelente calidade do produto. Falamos co patrón maior de Rianxo. A campaña do Bou de Vara iniciada o martes 2 de novembro ben marcada pola boa calidade do produto. O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, destacou a excepcional calidade que ten este ano a volandeira. A que esperábamos o que a campaña esta polo mostreo que había eh, polo que estuve falando cos barcos, eh, co presidente de Boa e todo, eh, díxome que é unha campaña eh, moi, vai ser moi corta. voto bote, eh, o que a maioría dos mariñeros votan sobre 15 días o que hai no canal onde están traballando, porque a zona da lámpara, eh, como todos os anos pasa, está pechada. Non sei por que motivo, pero todos anos os anos está pasando o mesmo e se empezou a abrir cando abre o que é a centola. Non sei se será ese o motivo, non será ese, pero eh, na lámpara é unha das zonas do mostreo que máis daba. O prezo logrado polo produto na posa está a ser elevado, chegando a 28 euros o quilo, porén Iglesias afirma que se debeu establecer o prezo mínimo en 1,80 euro en un 1,50, dada a boa saída que está a ter esta especie. Unha das nas que se falla na venda da maioría das especies da ría é a comercialización, dende os pósitos tratan de buscar a maneira de sacar maior proveito ao produto. A ver, o fallo que temos eh, moito é o tema da comercialización. Non esperábamos este precio. Nos estamos barajando que, eh, eh, falando co presidente tamén, así é máis a eh, cofradía de Cambados, barajábamos piñerlle un precio mínimo de un 80, subir 30 céntimos en kilo. Por o simple motivo de que temos un produto que é moi bo, que é exclusivo desta ría, Eh, nós temos que saber vender ese produto que te, eh, ten que ir alza o que non podemos é eh, establecer un precio mínimo aguantalo aí, a nós estamos indo a un 50 a da fábrica cando vemos que a fábrica ten capacidade para pagar un pouco máis ese produto, eh, eso sí hai que escolherlo un poquinho mellor e un en mellores condicións do que se está traendo que se trae algo a, a, un, a unha, unha un poquinho máis recortada para que a fábrica lle dé o, que é o porcentaje en carnes en condición para que podan traballarlo e pagarlo un poquinho máis Parece un é un dos fallos que temos eh, as cofradías de Galicia, por non dicir a maioría ou todas eh que non sabemos vender en ese aspecto, cando temos un produto tan bo eh que é exclusivo de cada ría eh saber vendelo en condicións. Os mariñeiros están a tomar os topes no canal, mais apuntan que nesta zona deixarán de tomarse en 15 días calidade é mellor que a do ano pasado, polo que estou vendo na lonja tamén. Que pasa? Que eh, hai barcos que sempre meten unha un pouco máis recortada, e iso que o que frena un pouco a fábrica a querer pagalo máis. Por, por ese, é un motivo que a ver se si intentamos eh, concienciar un poquinho a xente de que escolla mellor para para cadar un precio mellor e que a máis rentable incluso e estar ao mar, no mar. En Rianxo hai 45 embarcacións con permes para dedicarse á recollida de volandeira. De momento, só unhas 25 están a traballar a esta arte.